bueno, pois botaba mellor 15 días fora, e despois volvía para aquí, e metíase no seu despacho, collía o metrónomo, e empezaba a transcribir. E logo, bueno, pois, polas tardes viña ao meu despacho, e ali, entre os dous, eu especialmente, bueno, non son musicólogo, pero axudáballe fundamentalmente no da transcripción das letras, non? Porque non se expresaban nun galego normativo, senón no galego popular de todos os sitios. Había moitas dificultades lingüísticas, axudáballes a resolver, non? Bueno, hai que dicir que ele era tiña un oído musical excepcional. Dicía que tiña un defecto, que iba escoitando unha melodía e que ia vendo o pentagrama da melodía, todas as notas dunha sinfonía de Mozart ou de Beethoven ou do que fora, non?